Dios, que estamos atrapados, que no hay agua, que no ha venido nadie, que la gente se va a arder, la gente y las casas, que mandéis ayuda, me cago en Dios. Que nos asfixiamos aquí con este puto humo. Estamos en Roblido e vamos a falar con unha asociación de veciños que dixeron que non abandonaban o pobo e que iban a defender. Bueno, pois o minuto 1 empezou hai 3 días. Cuando estábamos aquí en Roblido vendo os incendios que aparecían aí por encima de Seadur, había unha tormenta, eu creemos que foi un rayo, outra xente pensa que foi provocado, nos vimos caer un rayo aí enfrente en Seadur, chamamos inmediatamente o 085, dixéronnos é imposible, non temos medios, dixenlle, se vides a facer unha descarga, apagádelo agora, tiña 1 metro cuadrado, estaba unha chimenea de lume, era moi pequeno, unha descarga de helicóptero, pudo habelo apagado fai 3 días. Dixeronme, imposible, ojalá pudiésemos enviar os medios, non hai posibilidad. E aí foi cando empezamos nós a decir, o lume, eu na miña cabeza dixen, se non ven naide, o lume vai chegar aquí hoxe ou mañá. Nese momento activamos alermas, xa tiñamos o perímetro do monte, porque limpiamos os montes 200 metros ao redor cada 2 anos con desbrozadoras. Este ano había algo de erva, dixemos, vamos a baixar toda esa erva. Collimos 20 desbrozadoras, fomos a buscar desbrozadoras por todos lados, e fun a rubiar meu pobo a pedir a desbrozadoras amigos, que estamos moi agradecidos por eso tamén, e empezamos a repasar todos os perímetros, 50 metros, para baixar as poucas ervas que habría, baixalas a cero, para poder parar o lume. Fai 3 días que empezamos que empezou o incendio aquí, nos empezamos a apagar o incendio hai 3 días. Por eso quero decirle a toda a xente dos povos de arredor que non esperen a que cheguen os lumes, porque os lumes van a chegar hoxe ou mañá. O lume daqui xa pasou San Vicente, estará na serra, o monte, se alguén conoce os montes por aí, e aí non hai ningún cortafuegos, está todo sen limpiar. O lume, esta tarde, mañá pola mañá, non sei, vai chegar a Rubiá, vai chegar a Oencia, vai arder os montes todos outra vez, pero eso non hai que dudalo, vai chegar sí ou sí, os povos que se limpien. Este povo salvámolo porque empezamos a alerta máxima fai 3 días. Onte a tarde, ás 3 da tarde, estábamos todos empezando a comer, chamáronnos, xa saltou o río. Non só estábamos esperando esa chamada, porque eu sabía que iba a chegar, non o quería comunicar, pero sabía que como non o pararan aí o río, solo faltaba que viñera o vento a favor. Nese momento veo o vento 50 km por hora, saltou o río, saltou a fábrica. En cuanto nos chamaron, xa nos dixeron, non podedes salir pola carretera. Collimos, empezamos a tocar as campanas, sacamos a todo o pueblo para fora, dixemos as persoas, co maiores, os nenos, todos, evacuar o pueblo por Alvaredos. Marchou Pablo, que ten todo o terreno, de diante para indicarlle o camiño, e baixaron 70 personas, algúns baixaron e volveron a subir para facer varios viaxes, evacuamos a súa filla, un que viña con todo o terreno, Joaquín da Rúa, que tuvo que ir hoxe hospitalizado por culpa do... que lle damos un saludo, que moitas gracias, hospitalizouse por culpa dos fumos. Bueno, baixaron 70 personas para Alvaredos e leváronos para Quiroga. Estamos moi agradecidos a Quiroga, o Concello de Quiroga evacuou, recolleu con brazos abertos a todos os veciños de Roblido. Puxeron o polideportivo, albergues, e estiveron moi ben acompañados. O resto de persoas que quedamos aquí, non sabemos exactamente o número, pero entre 30 e 40 persoas permanecimos no pueblo. Viñémonos todos aí detrás de ti a primeira casa do pueblo, porque o lume sabíamos que iba a empezar por aí, porque víamos o fume. Os que nos acercamos un pouco máis arriba da curva perimetral que fai o pueblo, xa vimos que o lume estaba vindo a tal velocidade que xa nos adelantara. Antes de chegar ao pueblo, o lume xa estaba arriba na serra. Xa a Caborca colleu, estaría o vento a 50 km por hora, que a gran pendiente que tiña, o lume chegou a cabeza en nada. Non tardou nin 10 minutos ou 15 en chegar desde a fábrica aquí, arriba. O pueblo tardou en avanzar porque arderon primeiro todos os castañeiros, o perímetro de 200 metros que tiñamos, que é de prado. Estivemos esperando na zona segura, que éramos 50 metros desbrozados. Tivemos que non tiñamos medios para pagar, collimos un machete, puxémonos a facer batelumes con xestas, con ramas de cireixón, ramas de un boc que había aí, había todo tipo de ramas, os que estaban aí a man.
Nese momento, pois collimos algún que tiñan un mechero, pois collimos e puxémoslle algún punto para poder contraatacar cando viño, bueno, pero eso foi un momento puntual, non quixemos facelo moito porque o vento era cambiante, saliu ben a primeira vez, etc. Pero bueno, nese momento empezaron a chegarse as casas, a primeira casa salvámola, tamén nese momento veu un helicóptero, pensamos, xa estamos salvados, pero foi todo o contrario, bueno, do contrario non, veu un helicóptero, deu unha volta perimetral, sí que estábamos todos metidos no lume, entón tuvemos que avisar, gritar que salíramos do perímetro, fixo unha descarga e apagounos esa primeira perímetro que viña por arriba, pero bueno, o lume estaba nos rodeando por abaixo, todo. O helicóptero marchou... Xa nese momento xa estaba por abaixo, Sí, xa estaba por abaixo, pero estaba lexos das casas. Nós o que quixemos salvar é ao redor do pueblo. Entón, o helicóptero marchou e non tuvemos máis ningunha outra axuda hasta hoxe pola mañá que trouxeron a UME unhas augas. Entón, nos caxestas, co perímetro, mangueiras das casas, se había algún que tiña piscina, estanque con cubos, remollar todo o que é a llama. Cando chegou o perímetro desbrozado iba moi lenta, baixiña, cas xestas, claro, nos estábamos comendo. Algún deu-nos tempo a poñer a funda e unhas botas. A outros iban hasta en manga corta. Eu non... Tiñamos xa as mangueiras estiradas xa desde facía 2 días. Hai 2 días que tiñamos as mangueras do pueblo todas estiradas polo mangueras de incendios que temos no pueblo. É importantísimo ter os pueblos preparados e desbrozados perimetralmente. Nos fomos, en resumen, seguindo o perímetro do lume, salvando casa por casa, por debaixo de cada unha das casas, según chegaba o lume, mangueira, xesta, pum, pum, apagando, hasta que chegou, eu, pola miña parte, empezamos na primeira casa, acabamos na iglesia, e outra xente, pois, tuveron que ir pola parte superior do pobo, que tamén avanzaba o lume pola parte, entón estábamos nese momento rodeados completamente de lume. É que non podíamos salir, chegou un momento que xa non se podía Repartímonos salir unhos por abaixo, algún foron por arriba apagámoslo na carretera, e por abaixo, pois polos prados, e acabaron algunhas hortas, e apagando para que non chegaran as casas. No mesmo momento, o lume que avanzaba por abaixo, colleu pinares por a parte da fraga, adiantounos por encima dos castañeiros, e xa se foi cara a Alvaredos o lume. Nese momento o lume tamén viña contra nós, bueno, foi un inferno de distinción, pero... Foi un inferno, estábamos solos. Logramos detelo. Logramos detelo nose perímetro, con, xa che digo, con cubos, mangueras, con todo tipo de... con xestas, ramas, tiñamos un contralume, un batefuegos que trouxo unha persona, Óscar, que lle agradecemos moito que viñera aquí, que nos axudou moitísimo. É tanto. E toda a xente que veu a axudarnos, que a partir das 6 da tarde xa había pasado todo o lume pola carretera, xa puderon empezar a subir coches, entón xa empezamos a ter máis xente, o lume xa nos había pasado, pero estaban o lume sin repasar, había reproduccións varias, as casas vellas do fondo do pueblo empezaron a arder, bramar as vigas, portas, temos que derribar casi todas as portas da parte de abaixo do pueblo, regar as casas por encima que tiñan silvas dentro, a Marifé ardía allí unha ao lado de casa, era un colchón ardendo dentro da casa vella. Bueno, foi... Non paramos desde as 3 da tarde, eran as 12 da noite, cando me sentei por primeira vez a comer algo. Ou a unha, non sei se é. E facendo turnos toda a noite, para ver que non prenderan ningún lado. Exactamente. Estuvemos toda a noite sin dormir facendo turnos para que o perímetro estuvese controlado. Se había un punto quente, repasábamolo. E agora seguimos. Seguimos. E o rollo é que estuvemos solos para pagar, e cando se podía subir, seguíamos estando solos. Aquí non subiu nin Dios, nin bombeiros, subiron veciños do pueblo. Hasta hoxe pola mañá que subiu a UME a traer auga. E mascarillas. Bueno, ayer serían as 12 cando subiu os bomberos tamén, Sí, viñeron os bomberos, que agradecemos moito que viñeron, pero se non houbera habido non pasaba nada, porque viñeron a preguntar se pasaba algo, e volveron a marchar sin haberse baixado do coche. Non pasa nada. Eu entendo que estarían desbordados por todos lados. Chamou María, avisando de que había cruzado o lume o río. Chamáronos a nós, desde a rúa a Roblido, que nós non sabíamos que estaba a pasar o río. Sí, pero desde esa chamada, o lume xa o tiñamos aquí.
xa tiñamos aquí. Tardou Sí, que tardou. 15-20 minutos en chegar desde a fábrica, desde o río ao pueblo. No, menos. Menos de 15, non sabemos. Acabábamos de comer Menos de 15 como minutos. María. De feito non comimos. O sea, Si, non houve comimos. xente que non comeu nada en todo o día. Estábamos aquí comendo, deixamos os platos, salimos a Nós toda hostia, nós estábamos os pantalón todas corta con todo. empanadas e non, Sí. No. comimos. Eu estaba dando o primer bocado cando foi que... Xente que tuvo que ir ao hospital. Eu agora, cando viñeche tú, eu baixaba ao hospital porque teño un úlcera nos ollos de estar aí apagando o lume. Porque a todo isto que vos veña o lume tamén viña unha nube tóxica. Tu ves que Sí. aquí encima unha nube tóxica, Moito non? fumo. No, sobre todo a neurotóxica pasou por aí. Pasou sí, polo Pero lado. aquí- Non anotamos No. tanto. Rodeou unos 360 grados o lume e aquí había fumo Claro, por era todos fumo lados. de queima. Está bramando os castañeiros secos que están por aí A ardendo primeira ainda. oleada do fuego foi por os castañeros de allá atrás. E aí onde viña o fumo do negro que se veía. Pero aí estaba bastante contaminado todo arriba. Bueno, así... Outro dos problemas ou polo menos que a mí me dixeron, non sei se é certo ou non, vos me diredes, é que a UME non deixaba pasar naide para Non o Rodrigo. sabemos. Non sei se algún que A estuvo UME non, a abaixo. Guardia Civil. A Guardia Civil. Non deixaba subir a A naide. ver, Nadie. no A primer nadie porque era momento, un peligro, no primer momento é normal, porque non sei, esa carretera fai moitas eses e o lume non sabe de fronteras, vai... Sí. O lume pilla tecidos. Esa carretera era intransitable na primeiras 2 horas, ou hora e media, ou que sea. Estamos grabando aquí ya yo É irrespirable. a cinza é irrespirable. Por eso, vamos a parar e Estás vamos. levantando vento. Creo que xa está todo dito. E quin naide veo. Eu creo que agora non é o momento, pero sí que vamos a falar e incluso poñer algunha denuncia. Pero xa o falaremos mañá. Hoxe non é o momento de... Porque isto Por pasou... cousas que tiñan que haberse feito e non se fixeron no seu A prevención, porque nos falamos, non quero ahora tampouco Sí, entrar en política, vale. pero Sí, bueno, sí. os perímetros, a nos chegaron as cartas de limpieza de perímetros de 50 metros, tanto como eu formo parte da comunidade de Montes de Roblido, e aos veciños de Roblido chegaron tamén. Por aquí no pueblo, obviamente, pues, intentamos respetalo, donde pasou o lume do río pa aquí, ou incluso da Nacional hacia aquí. Eso é un tema moi serio que vai a ter moitas consecuencias próximas, porque levamos reclamando esa limpieza, reclamáronos a nos primeiro como o ayuntamiento a decirlle xa temos todos os permisos preparados para esa limpieza, dixéronos encargámonos nos de facer esa limpieza, pertenecenos ao ayuntamiento da Rúa, que temos unha axuda da Xunta de 5 hectáreas para limpiar todo o perímetro da fábrica, perímetro do polígono industrial, incluso do punto limpo e da Perrera, que o iban a limpiar o Concello da Rúa, porque según a señora alcaldesa dixo que lle pertenecía a eles, que era a súa función, bueno, a súa competencia deles. Desde marzo que nós xa tiñamos todos os permisos pedidos para limpialo, porque nos chegaron as cartas a nós, bueno, dixen que non quería entrar, ao final vou contar todo, pero as cartas da limpeza dese perímetro chegounos a Comunidade de Montes, porque no seu día eses terrenos pertenecían á Comunidade de Montes. Coa expropiación ou a compra deses terrenos, o Ayuntamiento fíxose cargo de todo ese perímetro. En marzo fomos, porque nós primeiro pedimos os permisos para a limpeza de todos os montes, a corta deses montes, e non nos deixaron limpiar porque dixeron que se pertenecía a eles. Pero non o fixeron. Nos estuvemos reclamando mes por mes, chamando a continuamente ir a visitarla para decirlle cuándo vais a limpiar isto, e sempre dixeron que ahora mismo non podían, que non tiñan medios. Eu creo que se podría haber evitado, pero bueno, ou non, pero non se sabe, pero podíamos haber feito máis. Tido máis tempo. Feito máis con tempo, non? E xa por último, deixámoslo aquí. Creedes que había, aparte disto que me estás dicindo, alguna maneira de haber evitado, ou que se pode evitar xa non neste, noutros pueblos? Como se pode evitar? Antes ardía, vale, pero como arde ahora non. Ahora é moi difícil porque a xente non se dedica ao campo, a labranza. Ahora o que temos que evitar que volva a pasar. Nos ahora temos que volver a repoblar toda esta ladeira.
non vamos a plantar pinos. Eu xa lle estou comentando aos meus veciños que do pueblo hacia a fábrica olvidaivos que nunca máis vai haber pinos, porque nos vamos a encargar de eliminar todo tipo de vegetación que poda propagar incendios. Pois faremos cortafuegos naturales ou que faga falta, plantar robles, abedules e árboles de outro tipo que non favorezcan a propagación dos incendios. E recuperar camiños que antes había para ter certo acceso tamén cando se poda. Entonces, fai falta eso, moita limpieza de camiños, que tampouco se fai, fan falta moitas veces ao goberno que interesa. Pero bueno. Pois, gracias para mí personalmente sodes unhos héroes habervos quedado aquí a salvar o vosso povo, todos os veciños, e temos vos que agradecer como sociedade e como valdeorreses que se manteña. Sí, eso, conseguimos que non arderan todas as casas e eso foi un gran mérito de toda a veciñanza, eso é de agradecer. Está impagado, é impagable. Gracias. Bueno.